Os usuarios das redes sociais seguro que xa lles soa, pero para quen non o coñeza aínda, Pinancho.com é o nome do novo establecemento comercial dedicado ao vídeo e á fotografía que vén de abrir as portas no número 16 da Praza de Santa Ana. Este nome reflicte sobre todo un proxecto que vai máis lonxe do estrictamente empresarial e unha nova maneira de ver as cousas no sector. Detrás desta idea está o extraballador desta casa, David Vázquez, e a fotógrafa chantadina Lucía Cereijo. Para David Vázquez, Pinancho.com é o inicio dunha nova etapa, pero esta nova faceta fora dos medios de comunicación segue a ser un xeito de traballar coa imaxe, o vídeo e a creatividade. Pois foron 15 anos en Tele20, moi agradecido a Tele20 que me deu moito, non? Pero, bueno, xa chegou o tempo de, bueno, pues, cambiar un pouco. Os que nos dedicamos a isto temos a sorte de poder cambiar, non? Porque abarca, bueno, pues, o ámbito de actuación é moi amplio, non? Entonces, bueno, como había dúas, ou marchar de aquí, porque aquí, fora de Tele20, pues, non hai onde traballar no eido audiovisual, bueno, a outra era, pues, facer algo, non? Entonces, bueno, a min gustame Chantada particularmente, quero ir a Chantada, máis a Pesqueiras, pero a Chantada tamén. E, bueno, pois intentamos dar este paso e aí estamos a ver que pasa con esta nova aventura. Coas portas do establecemento abertas e unha boa acollida por parte dos veciños de Chantada, xa xurdiron algunhas propostas no negocio. Agora queda darlle forma e a experiencia de David Vázquez na televisión aporta un grado ao novo proxecto. Construir unha noticia é como construir un vídeo, hai que dar forma a todo, non? Hai que dar vida a todo empeza de nada, ti eres o que lle vas dando forma, non? Tanto nas noticias como, bueno, calquer outro do audiovisual e tal. Entonces isto, pois, non sei, aportar, pois, unha nova maneira de ver as cousas, non? Unha nova maneira de facer audiovisual. Todo o que fixeche hasta ahora, pois, valeu de moito, non? É moita experiencia acumulada, moitos anos facendo cousas, non? Porque en Tele20 non se facía só noticias, non? Tamén houve, no seu momento, unha produtora que traballou moito e fixeronse moitos vídeos para empresas, vídeos turísticos, e, bueno, todo eso, pois, é, bueno, experiencia acumulada que agora, pois, che vale para afrontar este novo reto. Reportaxes de tipo social e familiar, vídeos corporativos para empresas, vídeos turísticos ou de produto son algunhas das posibilidades que ofrecen. Emprender un negocio non é doado nestes tempos nos que todo son trabas, pero cando existen as ideas e a iniciativa, o capital parece estar asegurado. Penso que iniciativa e ganas de traballar é que che gusta tamén, non? O bom desto é que che gusta o que estás facendo, e iso é importante. Trátase dun equipo e dun traballo en conxunto, pero David e Lucía desenvolverán facetas independentes. Se David Vázquez se centrará nos traballos relacionados co vídeo, Lucía Cereijo levará a cabo todo o relacionado coa fotografía. Esta chantadina, licenciada en Publicidade, estudios durante os que se xesta a súa conexión coa fotografía, será a outra metade deste proxecto. A especialización con cursos e o traballo autodidacta coa imaxe fotográfica aportarán un novo punto de vista ao sector na zona. Nós en Pinancho.com xa levamos falado máis ou menos o que vai ser a nosa liña creativa ou a nosa proposta tanto en fotografía como en vídeo. O que propoñemos, pois, é algo diferente, nin mellor nin peor, bueno, iso é para gustos, o mundo artístico é moi subxectivo, cada un, pois, ten un gusto, podelle gustar máis algo máis tradicional, tal, e nós o que, pois, propoñemos é a fotografía e o vídeo desde un punto de vista creativo, buscando espacios naturais, algo natural, vamos, unha maneira de velo natural e creativa e artística tamén. Un punto innovador nas tradicionais reportaxes familiares ou eventos sociais pode ser unha seña de identidade deste establecemento, en opinión desta profesional da fotografía.
Nos entendemos igual ese tipo de reportaxes como non tanto como as típicas poses de sempre tan estáticas, sino como capturar momentos especiais dese día, pero dunha maneira máis desenfadada, máis casual, que ao final, cando as parellas que se casaron ou calquer tipo de evento, recorden, vendo esas fotos, recorden momentos puntuais que foron importantes para eles. A Ribeira Sacra e a zona de Chantada son para estes emprendedores unha fonte de inspiración e creatividade para o seu desenvolvemento profesional. Ambos insisten en que achegarse ao establecemento para consultar e asesorarse non custa nada. A parte da paisaxe que hai aquí, eu son daqui, que vou a decir, é o que me ofrece de momento con esta empresa, pois eu aínda non o sei, pero é o meu pobo, e espero que me ofrezca moitas cousas e eu tamén estar á altura de poderlle ofrecer a eles moitas cousas. Nós, en principio, estamos abertos a todo, non? É dicir, nós, polo de agora, estamos abertos a todo o que podamos facer, non? É dicir, todo o que poda ser audiovisualmente comestible, pois nós podemos ter podemos e vamos ter, non? Pois un proxecto para cada persona que nos pida algo.